A Revolución de Outubro de 1917 instaurou sobre a meirande parte do territorio do vello Imperio Ruso un sistema económico e político alternativo ao capitalismo e ao liberalismo, o socialismo soviético. Paradoxicamente, esta revolución tivo lugar nun país atrasado, cunhas estructuras que non semellaban, segundo a ortodoxia marxista, as máis aceitadas para o triunfo do socialismo. Non está de máis saber, polo tanto, como era a Rusia de comezo do século XX. En primeiro lugar, o Imperio Ruso era o estado máis extenso do planeta. Estendíase dende Polonia ao oeste, ao Pacífico no leste, dende o Círculo Polar Ártico no norte, ata o Cáucaso e as estepas de Asia Central no sur, sobre un total de 22.700.000 km². En 1914 achegábase aos 166 millóns de habitantes. Contaba cunha poboación moi heteroxénea desde o punto de vista étnico e cultural. Os rusos apenas superaban o 40% do total, e a situación nacionalista fora prendendo entre algunhas minorías, especialmente nas rexións máis occidentais do imperio, críticas ca política de rusificación promovida polos ministros de Nicolás II. Só unha décima parte da poboación vivía nas cidades, porque Rusia seguía a ser un país eminentemente agrario, caracterizado por un sector primario atrasado e superpoboado. A súa industrialización non comezara ata os anos 1890. O sector manufactureiro ruso medrou rapidamente grazas ao apoio estatal aos investimentos estranxeiros. Caracterizouse pola súa concentración tanto dende o punto de vista xeográfico. A industria estableceuse nunhas poucas áreas, San Petersburgo, Moscova, Polonia, a conca do Donets en Ucraína, a rexión petrolífera do Cáucaso, como dende o punto de vista fabril. A produción concentrábase en grandes instalacións como a imponente fábrica Putilov de San Petersburgo, que chegou a ter máis de 20.000 empregados. Malia todo, o sector secundario seguía a ser moi minoritario. Ao comezar a Gran Guerra, apenas había máis de 3 millóns de traballadores industriais en toda Rusia. O Imperio dos Ares presentaba enormes desigualdades sociais. As minorías privilexiadas, a nobreza terratenente, a xerarquía da Igrexa ortodoxa, a burocracia zarista ou a fidelidade do exército, contrastaban insultantemente ca maioría campesiña, pobre e famenta de terras, e que non abandonara ata 1861 a servidumbre, cando un decreto do Tsar Alexandre II a liquidou de xeito pouco satisfactorio para os campesiños. En vésperas da Gran Guerra, os campesiños aínda representaban o 80% da poboación do imperio. A burguesía e as clases medias eran moi débiles. O proletariado era escaso, pero estaba concentrado en unhas poucas áreas e factorías e sometido a durísimas condicións de vida e de traballo. Dende o punto de vista político, Rusia era unha autocracia, personificada desde 1894 na figura de Nicolás II. Un home probablemente pouco axeitado para afrontar as difíciles circunstancias en que tivo que reinar. O poder político concentrábase en mans do soberano. Os dereitos e liberdades individuais non estaban recoñecidos nin garantidos. Non existían auténticas institucións representativas. Ademais, dende o asesinato de Alexandre II, en 1881, as reformas paralizáranse e os seus sucesores Alexandre III e Nicolás II acrecentaran o carácter reaccionario e represivo do réxime. A oposición política era obxecto dunha forte persecución. Os seus membros procedían maioritariamente da intelixencia, a minoría culta e occidentalizada do país, crítica co sistema, formada por escritores, mestres, estudiantes, xornalistas, funcionarios. No seo da diversa e heteroxénea oposición ao zarismo foron individualizándose desde finais do século XIX tres sectores fundamentais: liberais, populistas e marxistas. Todos eles afectados, ademais, por constantes fracasos e frecuentes divisións. Os liberais, apoiados por sectores da nobreza ilustrada, da burguesía e das clases medias urbanas, aspiraban a instaurar en Rusia un réxime constitucional segundo o modelo das monarquías de Europa Occidental. En 1904, Piotr Struve, un antigo marxista, promoveu a Unión de Liberación, xerme do Partido Constitucional Democrático, ou CADET, fundado en 1905, no que destacarían figuras como Pavel Miliukov ou Georgi Lvov. Dende as últimas décadas do século XIX, os populistas reivindicaron a comunidade aldea, o tradicional mir ruso,
e o papel revolucionario do campesinado. Fracasados, sin embargo, os seus intentos de mobilizar este grupo social, moitos populistas decantáronse polo terrorismo como medio para acabar ca autocracia. Protagonizaron numerosos atentados, como que en 1871 rematou ca vida do xa reformista Alexandre II, e foron obxecto dunha persecución implacable por parte da Ojrana, a policía política zarista. En 1901, o Partido Socialista Revolucionario, liderado por Víctor Chernov, recolleu boa parte da herdanza ideolóxica e da praxe política dos populistas. Do seu seo sairá outro dos personaxes sobranceiros de 1917, Alexander Kerensky. O marxismo atopou eco inicialmente entre algúns círculos exiliados desencantados ca experiencia populista. Máis tarde, formáronse pequenos grupos en diversas cidades do interior do imperio. Consonte a ortodoxia marxista, consideraban o proletariado fabril o auténtico suxeito revolucionario e emprenderon tarefas de agitación e propaganda nos medios obreiros, con máis éxito do que tiveran os populistas entre o campesinado. En 1898, diversos grupúsculos marxistas confluíron na creación do Partido Obreiro Socialdemócrata Ruso, pero en 1903, cando celebraban o seu segundo congreso, o partido rachou en dúas faccións: os bolcheviques maioritarios seguidores de Lenin e os menxeviques minoritarios, entre os que destacaba Yuri Martov. A fractura foise consolidando nos anos seguintes. Os menxeviques, gradualistas e mecanicistas na súa concepción da revolución, consideraban que só o desenvolvemento do capitalismo en Rusia crearía as condicións axeitadas para abrir o camiño ao socialismo. Por iso eran partidarios de acordos ca burguesía liberal e postulaban ademais unha organización partidaria ampla e democrática. Os bolcheviques compartían unha visión máis voluntarista da revolución. O seu deber era impulsala e non agardar pasivamente a súa chegada. Impúxose entre eles unha disciplina e un liderato partidario fortes arredor da figura de Lenin, que se revelaría máis axeitado para facer fronte á persecución do Estado zarista. En 1905, o réxime autocrático veuse sacudido por unha amplia agitación política e social, na que participaron dun ou doutro xeito os diversos sectores opositores e os diferentes grupos sociais. Era a revolución. Na xestación desta crise revolucionaria de 1905 incidiron diferentes causas. Unha grave crise económica provocada pola caída dos investimentos estranxeiros que trouxo recesión e desemprego, a agudización dos conflictos sociais no campo e nas cidades, e, sobre todo, a derrota na guerra con Xapón, librada en 1904-1905, e que puxo de relevo a incompetencia máis absoluta das autoridades zaristas. Ademais, en xaneiro de 1905, tiña lugar a matanza do Domingo Vermello, perpetrada en San Petersburgo pola Garda Imperial ao disparar sobre unha multitude pacífica que se dirixía a presentarlle respetuosamente ao soberano un documento cas súas demandas. Aquelo precipitou os acontecementos. Xeralizáronse os levantamentos campesiños e as folgas obreiras. Algúnas unidades militares amotináronse, como a mariñeiría do Corazado Potemkin, inmortalizado na película de Sergei Eisenstein. En moitos lugares, incluída a capital imperial, apareceron os primeiros soviets, comités locais formados por representantes dos obreiros, soldados e campesiños para dirixir a acción de protestas que, en algúns casos, chegaron a convertirse nunha especie de goberno municipal de emerxencia ante a parálise das institucións oficiais. Dada a gravidade da situación, o Sar veuse na obriga de prometer reformas a través do chamado Manifesto de Outubro, redactado polo ministro reformista Sergei Witte. Recoñeceríanse dereitos e liberdades individuais e procederíase á elección dun parlamento sobre a base dun amplo sufragio. Sen embargo, unha vez que a orden foi establecida expeditivamente polo exército a finais de 1905, o alcance destas foi recortado. A Duma Parlamento recibiu escasos poderes e as liberdades individuais ficaron moi restringidas. A reforma agraria promovida polo ministro Stolypin tivo un alcance demasiado limitado como para neutralizar o descontento campesino e promover a creación dunha amplia capa de prósperos e pequenos e medianos propietarios rurais que contribuíse a asentar ao réxime. En 1911, Stolypin foi asesinado. Os seus sucesores foron personaxes mediocres e incompetentes. Na corte medrou imparablemente o influxo do sinistro Rasputin. Nestas condicións, o Imperio Ruso iría á guerra en agosto de 1914. A autocracia zarista non sobreviviría ao